Pois o Servicio de Axuda no Fogar é un servicio a través do cal pois atendemos a xente nos seus domicilios. A verdade é que é un servizo moi ben valorado, onde temos en este momento no Concello de Tomiño 90 persoas atendidas no seu domicilio e máis de 30 traballadoras, non? Digo traballadoras porque normalmente son mulleres no 90% dos casos. A Xunta e o Estado, que deberían financiar por completo o Servicio de Axuda no Fogar, non o están a facer. Entón o Concello ten que sacar diñeiro dos impostos dos tomiñeses e tomiñesas para poñer no Servicio de Axuda no Fogar. E temos que sacar exactamente 400.000 euros. Entón iso é gravísimo e está levando a un endebedamento e a unha falta de liquidez a moitísimos concellos, sobre todo os concellos máis rurais, máis embellecidos e que tamén teñen menos recursos. Por lo tanto, o Servicio de Axuda no Fogar, que debería ser un servizo importante nos concellos, estás a convertir nun problema, non?